Preparados, abro, pecho, tacón, punta, xuntos. Abro, pecho, tacón, punta. Moi ben, veña esos brazos. Eso é. Roda. Unha muiñeira, un pasodobre, un valse ou calquera baile galego. Cada vez costa un pouco máis arrincarse a bailalos. Ás veces temos un pouco de vergoña, outras falta de coñecemento e algunhas o que sucede é que non sabemos onde ir para aprender baile tradicional. Pois ollo, porque isto que estades a ver é a nova proposta do grupo Pés de Lan e con ela animannos a aprender cancións, bailes e xogos do patrimonio tradicional galego-portugués. O que pretende Pés de Lan con este Na punta do pé é recuperar o espírito participativo das festas. A miña pasión é o baile, e poder enseñar a bailar dende enriba dun escenario e ver en baixo, pois, 100, 200, 500 persoas bailando, eso para min non teño palabras. Eu creo que vale para todos os públicos. Ademais, creo que vale para todos os públicos e canto máis misturados, mellor. Eu paso fenomenal. Eu desde arriba, porque claro, eu nunca baixo, eso me dá moita pena, porque a veces me dá moita envidia. É un espectáculo que merece a pena de experimentar polo menos unha vez. Se ríen moitísimo, sudan moitísimo, gastan moitísima enerxía, o sea, baixan calorías tremendo. Ese renacer despois de moverte cos outros, coa música. Pés de Lan o que incide nesto, ¿no? Que haxa contacto humano. E a través, pois eso, do que sempre foi e sempre será a maior ferramenta para o contacto, que é a danza. E non perder pois o que nos deixaron os nosos avós, aquel cariño que eles tiñan pola danza, non? Y hay la sirigosa, la baila bien la moza, la sirigosa, la quiero ver bailar. Y hay la sirigosa, la baila bien la moza, la sirigosa, la quiero ver bailar. Y arreda talla Pedro, y achega taca Juan, y angara vintaremos, y angara vintarán. Y arreda talla Pedro, y achega taca Juan, y angara vintaremos, y angara vintarán. Y hay la sirigosa, la baila bien la moza, la sirigosa, la quiero ver bailar. Y hay la sirigosa, la baila bien la moza, la sirigosa, la quiero ver bailar. Se venir los mozos del otro lugar y échese la pierna y volvase a echar. Se venir los mozos del otro lugar y échese la pierna y volvase a echar. Digamos que o que é necesario é que a xente meta a vergoña no peto. Pero con vergoña non se pode facer, pero se gardas a vergoña e te deixas levar, home, o farás mellor ou peor, pero que o faz seguro. A proba foi o primeiro concerto que, bueno, nos íamos así con un pouquiño de medo, non? A primeira vez que o facíamos, que foi aquí en Compostela, e estaba o Toural cheo de xente bailando, pero xente que ti vías unha xaponesa con un neno pequeno, outro de sitios completamente dispares, non era xente de grupos de baile que xa saben bailar, senón que era xente que chegaba a Compostela e que non sabía bailar, nin sabía nada do baile galego, nin absolutamente nada, e estaban ali todos entregados, bailando, divertíndose. Eu creo que Pés de Lan é unha oportunidade para deixarse levar, non sei, deixar a vergoña na casa e seguir o ritmo do que sucede. Bailar, xogar, ás veces hai rodas, ás veces hai que chimpar, ás veces hai que bicar. Entón é unha maneira moi divertida de abrirse a xente, de coñecer xente, e facer algo de deporte, perder algo de peso. Ten moitas utilidades. A xente, cando baila, pois, que queiras que non, un concerto dunha hora pegando botes, xa chega. Non, entón acabamos o concerto, baixamos, se nos acercan unos sudorosos, todos mollados, e Dios, para vir aos vosos concertos hai que vir preparados, vades a ter que pajarlle o público. O que? Pajarlle, inda por riba que levas unha sesión de gimnasio gratis, saca dai. O sea, que o concerto de Pés de Lan ten múltiples funcións, non só pasas ben, senón e te divirtes, bailas, non que ademais adelgazas. Unha cousa é dicir que se pasa ben e outra comprobalo suando a gota gorda. E seguro que se nos poñemos a pensar atoparemos algunha función máis para convencernos de todo o beneficio do baile pro corpo e a mente.
Eu creo que un grupo único, porque non existe outro grupo deste tipo en Galicia. Realmente o que é importante de Pés de Lán é que se dedica a ensinar en directo danzas galego-portuguesas. Antes a xente escoitaba a música e bailaba. O concepto que temos nós de concerto para estar sentado absorbendo sin aportar nada, eso é algo que antes era moi raro. O normal era que a mesma xente fixera música e a mesma xente bailara. Ahora me toca a min bailar, ahora me toca a ti tocar. Era como unha continua toma e daca de todos os que estaban ali, non? E a música concebíase para bailar. De feito, a grande maioría da nosa música tradicional é música para bailar. E un pouco Pés de Lán ven a intentar voltar a que a xente participe da música de outra maneira, que non vai a un concerto só a recibir, senón tamén a aportar. O espírito do que naceu Pés de Lán é o de participar, non ir a ver un grupo, senón ir ti a bailar e ser o protagonista realmente do espectáculo. Esta idea tamén se pode trasladar á vida, non vivir a vida como espectadores, senón vivir a vida como parte activa no que che rodea. ¡Cambio! ¡Brazos arriba! ¡Veña esos brazos arriba! Outro descanso. 1, 2, abre o pecho. Moi ben. Eso é. Vamos con outro punto, Preparados? Abro, pecho, tacón. Punta xuntos. Abro, pecho, tacón. Punta. Moi ben. Veña esos brazos. Eso é. Roda. Arriba os brazos. Veña. Palmas. Para a nosa dereita, para a esquerda. Dereita, cada quen que pense onde ten a dereita. Dereita. Esquerda. Moi ben. Punto. Este xa é máis difícil. 1, 2, voltiña. Abro, voltiña. Abro, voltiña. Abro. Imos a roda. Arriba. Monse, ti que sabes moito de muiñeira, explícame como se fai o picado de muiñeira, que se lle chama normalmente, non? Sí, explícoche. Mira, no picado de muiñeira o que imos facer é cambiar 3 veces o apoio do corpo dun pé para outro. E isto sería 1, 2, 3. 1, 2, 3. Simplemente hai que meter o ritmo de muiñeira. Vale. 1, 2, 3, 1, 2, 3... Hai que ter moi claro que calquera pode bailar isto, e non é un dicir, é verdade. De todas formas, o mellor que podemos facer é escoitar e prestarlles moita atención a Monse e a Merce, que nos explican os pasos da muiñeira. Todo iso de picado, adiante atrás, controlar o peso do corpo, iso que semella tan complicado. Ademais, estas dúas rapazas son as creadoras deste fermoso proxecto en Galicia e en Portugal. Por detrás, que sería isto, moi parecido, pero o que facemos, a diferencia está en que o pé cruza 1, 2, 3. Son 3 apoios igual, pero vamos cruzando. Cruza por detrás. Exactamente, cruza por detrás, por eso é picado por detrás. Pero para a muiñeira hai moitísimas cousas, non? Hai moitas cousas. Eu sei que hai uns puntos que teñen moitos pasos base, pero hai un moi importante que é co que se empezan os puntos e chámase diante e atrás, adiante e atrás. O adiante e atrás é un dos puntos, dos pasos base fundamentais. E o adiante e atrás é da seguinte maneira, simplemente levantamos o pé, damos un saltiño, baixamos, subimos, salto abaixo, arriba, salto, baixamos diante, subimos diante, salto, baixamos atrás, subimos atrás. Aquí o importante é controlar o peso do corpo, é dicir, eu dou o salto, baixo, pero o meu corpo non pode facer isto, ten que baixar a perna sola, salto, baixo arriba, e estamos no mesmo, xa o metemos no ritmo,
E se é unha moza que o fai, pois máis ou menos esta altura estaría ben, acompañando un poquinho ca cadeira. Vou intentalo facer, a ver se consigo... Eso é. Vale. E se é un mozo, pois lle damos un poquinho máis de aire. Levantamos un poquinho máis a perna. Vale. E xa está. Sempre saltando sobre unha perna, entón. E outro estilo adiante e atrás. Faise saltando sobre unha perna ou sobre a outra. Evidentemente. Ah, claro. Cando ti fas un punto, sempre o fas primeiro cunha perna e logo ca outra. En simétrico. Temos de todo, prendas, bobinés, chalecos, todo o que ti precises para facer un traxe. Destacaría este mandil e esta chaquetiña, que son copia dunha foto antiga de Santiago de Compostela. E, bueno, aquí tedes un sinfín de prendas, que as temos eso para un pouco mostrar toda a riqueza do traxe galego e todas as posibilidades que hai, porque hai moitas veces a xente, cando fala do traxe, pensa na saia roxa, o mandil e o dengue. E iso, digamos que é unha reducción moi básica. O traxe galego, tanto na muller como no home, ten infinitas variedades e unha grande riqueza. Eu levo en grupos de baile dende que era unha meniña, facendo roupa para os meus grupos, xa nin me lembro, non? Entón, un pouco é proxectar todo eso que aprendín durante moitos anos, pois non só para os meus grupos, sino para todo aquel que queira achegarse. Para min é importante que existan tendas como estas, na que a xente poda vir e poda atopar todo o que precise para facer un traxe tradicional, dende as teas, os complementos, pendientes, sapos, cousas tan curiosas como o pelo, porque, claro, ahora para vestirse tradicional tamén hai que peinarse estilo tradicional, e claro, agora as mulleres non temos os pelos como antes, que o tiñan completamente largo e sin ningún tipo de corte. Bodas estamos facendo moitísimas, está volvendo a xente a casarse co traxe tradicional, e para nós, a verdade, que a veces que ven unha parella que se quere casar, é un orgullo poder facerlles o traxe, diseñarlo, que se sintan cómodos. Bueno, creo que é algo que está en auxe e que é moi bonito, non? E, bueno, para os grupos tamén, por suposto, digamos que os grupos de baile son quizáis os nosos principais clientes, pero, bueno, non hai que esquecerse da outra parte, que tamén están aí. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. O xogo da carrasquiña é un xogo así ao lado. Baixar os ollos en terra, todo mundo fica admirado. Baixar os ollos en terra, todo mundo fica admirado. A Matilda sacude a saia, a Matilda levanta o dedo. A Matilda sacude a saia, a Matilda levanta o dedo. Dame un beijo, mariquiña, que eu che darei un abrazo. Dame un beijo, mariquiña, que eu che darei un abrazo. E hai que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos. E hai que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos. Acordadevos agora que vai vir o momento de bicar e abrazar a todo mundo. Hai beixiños, abrazos. E hai que vida é a nosa, ai, abrázame, ai, beixa-me, ai, abrázame outra vez. Beixa, beixa, beixa-me, abrázame. Beixa-me, abrázame. E ai que vida é a nosa, beixa-me e abrázame. O público infantil para min é o mellor, con diferencia é o máis sincero. Se o pasan ben, sábelo inmediatamente, se non o pasas ben, sábelo inmediatamente tamén. E son moi agradecidos, a mí gusta moito. É un xogo así ao lado, o xogo da carrasquiña, é un xogo así ao lado. O que me chama sempre moito a atención é cando os nenos e os pais bailan, non? Cando se encontran nese momento máxico, non? Onde se ve que hai ali un cariño, un afecto moi grande, non? E que se transmite moito a través da danza, porque se tocan, porque se abrazan, porque se dan bicos, porque tes que acompañar, non, o outro, movéndote. Dame un beijo, mariquiña, que eu che darei un abrazo. E hai que vida é a nosa, dar beixiños, dar abrazos.
sempre a parte da alegría que transmiten as danzas. Para min esa parte é espectacular. Ese revivir, non? Ese renacer despois de moverte cos outros, coa música. Ademais dos concertos, a música pódese empregar en múltiples facetas da vida. Merce pensou que as danzas son unha aplicación didáctica máis nas aulas. Neste caso, as clases non van dirixidas aos nenos, senón aos profes, para que eles poidan empregar unha chea de técnicas asombrosas. Sardiñas de dous? Dous? Moi ben. 4. É unha clase especial de profesores, de mestres, que traballan, todos teñen grupos de nenos cos que traballan diariamente. Hoxe a clase dedicámola á matemática, agrupar en conxuntos, clasificar o que é as series, o que son as secuencias, ese tipo de cousas, podemos traballalos coa danza, non? Sobre todo o tempo, o ritmo, que o vamos facer pois, con unha danza que se chama o Scottish. Temos que contar, hai unha pulsación e todo iso está relacionado coa matemática tamén, non? A queixa dos profesores que teñen poucos materiais, non? Entón, estes últimos anos, cando viñen para Galicia, preocupeime en traballar nese sentido, non? En arranxarles materiais. Primeiro fixen o zampadanzas e agora, na punta do pé, de xeito que haxa materiais para que eles poidan levar á escola e traballarlos cos nenos. En todos estes materiais hai explicacións pedagóxicas, hai explicacións onde se poden coller os libriños, porque teñen o vídeo e teñen a música e traballalos na sala de aula, non? Porque ademais as coreografías están adaptadas para nenos que empezan a bailar, para xente que ainda non sabe bailar, para profesores que non bailan, por exemplo. Entón hai sempre simplificacións e adaptacións para que eles consigan, pois iso, porse a ensinar sin ser profesionais da danza, non? Ese é o que nos intentamos, que chegue o maior número posible de persoas, e os mestres son persoas fundamentais en esta laboura, porque eles consiguen ensinar a moitísimos cativos que despois van a ter unha visión sobre a danza diferente. Se se divirten bailando, seguramente se lembrarán diso máis adiante. Na punta do pé é o primeiro traballo de Pés de Lán. Ten varias partes, un libro que anima a aprender os temas, con atractivas ilustracións, coas súas partituras ou a idade recomendada. O CD para escoitalas en calquera momento. É un DVD no que se nos explican os pasos e vemos a práctica, ou sexa, que non hai excusa para porse a bailar. Pés de Lán é un grupo de música e de danza, ou seja, os temas que se tocan tamén se bailan, todos se bailan, aínda que uns teñan coreografías máis sinxelas, como poden ser os valses ou os pasodobles, non? Que non hai que explicar moito porque casi todo o mundo sabe bailar ese tipo de danzas. Outras non son tan sinxelas e Monse e eu ensinamos as coreografías dun xeito rápido para que as persoas poidan participar do concerto simplemente bailando. Calquer persoa que sabe andar pode facer as coreografías e os bailes que nos presentamos. Claro, algúns serán moito máis fáciles que outros, pero, bueno, o que se pretende é divertirse, non? Intentar e bueno, conseguir rirnos de nós mesmos. O jarutiño, para facer este baile, temos que colocarnos nunha roda sinxela de parellas con mans dadas. E imos, simplemente, co paso de marcha, seguindo a melodía. Este jarutiño que inda agora entrou, este jarutiño que inda agora entrou, pero no medio temos o jarutiño, que non ten parella, entón non pode bailar. Nos seguiremos andando alrededor del hasta que a canción diga ficarás lambón. Nese momento, o jarutiño é cando el vai buscar parella, porque tamén quere bailar. Nos ímonos a colocar cada quen ca súa parella, con paso de marcha, bailando paso doble, e ela vai se acercar á parella que lle guste e vai pedir permiso para roubarma. Shaki vai roubada, shaki vai na man, shaki vai roubada, shaki vai na man, shaki vai metida no meu corazón, shaki vai metida no meu corazón, shaki vai roubada, shaki vai na
E este jarutiño que ainda agora entrou, e este jarutiño que ainda agora entrou, deixalo beijar que ainda non veio, deixalo beijar que ainda non veio, se ainda non veio o verde limón, se ainda non veio o verde limón, rapaz que es jaroto, rapaz que es pimpón, e ora furta, furta que te la ocasión, e ora se non furtar ficarás lambón. Cando cheguei a Galicia, iniciei tres proxectos de difícil viabilidade. Un é Peselán, que intenta poñer a bailar ao público cando o público normalmente non está feito a bailar. Outro é Merlo Branco Produccións, que é unha axencia de promoción de artistas. E outro é unha comunidade virtual, comunidade de afeccionados ao flamenco de Galicia. Eu toco a guitarra flamenca, foi o instrumento polo que me decantei. A guitarra flamenca ten de seu unha mecánica particular que non ten a guitarra clásica ou outro tipo de guitarras. Iso por unha banda fai que eu, sempre que quera tocar a guitarra, remato tocando algo de flamenco, ainda que non quera. Entón, esta faceta do flamenco é casi unha faceta inevitable. Acompáñame ali onde vou, forma parte de min. E, lóxicamente, en Peselán, pois hai moitos arranxos que son xiros flamencos ou que teñen un sabor ou que teñen un algo de música flamenca. E cando cheguei a Galicia, pois, claro, esta terra non é moi flamenca, lóxicamente, entón o que fixen foi intentar buscar a maneira de seguir cultivando esa outra faceta miña, non? Porque a mí me dicían, en Galicia non hai flamenco, en Galicia non hai flamenco. Non teña moi claro se habería máis xente. E resulta que sí, que, inda que timidamente foron aparecendo, e, bueno, pois, como supoño que con calquera outra música, hai sempre afeccionados. É cuestión de organizarse un pouco e de botarse para diante, facer unha comida, funciona moi ben aquí en Galicia, iso de xuntar a xente a comer. Fun topando xente afeccionada, pero moita xente que non estaba conectada unha ca outra, que non se coñecían, que parece que non había como moita piña, non? Había afeccionados, pero todos un pouco disgregados. Entón o que fixen foi poñelos en contacto uns aos outros. Montei o portal flamencoagrella.com e, bueno, dentro dese contexto, pois, deume por organizar. Ao principio eran unhas quedadas flamencas e despois convertíronse en concertos con jam session ou con festa flamenca despois, que é o que facemos os luns cada 15 días na Borriquita de Belén, aquí en Santiago de Compostela. Para la misma, no le va a quedar al revés. Sí. Este é o barrio de Belvís, ¿no? A zona de Belvís, e a verdade é que é unha maravilla porque está pretiño de calquer punto de Santiago,
É un sitio onde xa vedes se respira paz e tranquilidade por todos os poros. Os veciños son encantadores. A verdad que estou moi contento de vivir aquí nesta zona. Eu viña buscando un sitio onde puidera tocar sin molestar os veciños. Fixeron un casting, creo que foi o primeiro casting que tuve que superar na miña vida. Agora sería difícil moverme de aquí ou desta parte da cidade. Porque estou moi contento, moi contento. Eu levo 2 anos e medio aquí en Santiago. Miña rapaza e eu fixemos un viaxe de 1200 km dende Marbella ata terras galegas. E a verdade é que foi un pouco arriscado, pero estamos moi contentos. Eu considero que estou bastante integrado. Ao principio, claro, ao principio sí que costaba. O primer ano estive pegando a orella, escoitando, prestando moita atención a ver como iba isto. E de repente un día dixen, pois xa está, ata aquí. E empecé a falar as poucas palabras que sabía e pouco a pouco, xa ves. Aquí estamos. Antes de bailar, vamos a presentar os músicos de Pesdelán que levan aquí tocando e non sabemos quenes son. Entón, a miña dereita, Xan Pampín. Un aplauso para Xan. Aquí, ao ladiño de Xan, está Amanda Botardi. Un pouquiño escondido, pero está, porque se escoita moi ben, Carlos Freire. E aquí, a miña esquerda, Miguel Flores. Na voz, Uxía Cribeiro. Nas danzas, Mercedes Prieto. E eu, Moncho Rivera. Son de Marbella, son malagueño, pois, hostia, de repente atoparme aquí e digo, tes que bailar baile tradicional galego. Eu farei o mellor que poida, non? Pero somos moi torpes. Somos moi torpes. E mira tocar, que sí, pero bailar o facemos concerto tras concerto e sigue sin saírnos. Pero eu penso que... Pero que é o punto, porque tamén para mostrarlle ao público, claro, porque non tes que ser un bailador ou saber bailar moi ben para disfrutar do que é Pesdelán e dos concertos, non? Entón é para mostrar un pouco tamén, mira, pero si estos o fan así de mal, nós tamén podemos. Voltiña! Abra! Imos a moda! Arriba! O espectáculo está pensado para como os puzzles de 0 a 90 e a xente normalmente se anima. E é moi bonito, sobre todo, ver distintas xeracións facendo os mesmos bailes, coñecéndose, porque, claro, a xente entra a bailar con un e acaba con quen sea, porque hai cambios de parellas e tal. Entón acaban os nenos cos avós, os avós cos mozos, e eso sí que é moi bonito. Porque, vamos, está enfocado para un rango de público moi amplio, non? Pero facendo en institutos ou en colexios, cos nenos de educación especial, é diferente. Ves as caras de disfrute, eso realmente te chega moi dentro, non? Moi os sentimientos, a mí, personalmente. Creo que a recompensa máis grande que hai tamén para, como músico, no, de facer disfrutar a estos nenos de algo co que tú disfrutas tocando, e para eles que significa moitísimo. Non é un concerto ao uso, non? Entón, tú estás acostumbrado a tocar, a transmitir un tipo de enerxía, non? Pero neste proxecto o público é o que xenera esa enerxía toda, non? E tú eres o que a recibes. Quedaste impactado, non? Mirando, mira como baila aquel, ou como lle pasa a perna por riba da cabeza ao outro, ou ese meniño que
cómo disfruta. Vamos alá. 2, 3. Ai, mellor. ahora sí. E agora que me sacudimos as cadeiras pos lados. que me maneo, E que me facemos revolo. círculos. Damos o brazo Nos dereito a nosa brazos do parella, meu amor, cambiamos de lado con ela con ai, 4 pasos agora e que voltamos me a cambiar. consolo, E outra vez. ai. E Cadeiras. agora que me maneo, que Revolamos. que me revolo. Brazo dereito, Nos brazos 4 do pasos meu cambiamos, amor, outros 4 pasos ai, e voltamos ao agora noso que me sitio. consolo. Atención que a veces en vez de revolar hai que sacudir, vale? Hai que estar atentos á música, de acordo? Con vos o baiao, a bailar! Non ten costes a barreira, que a barreira deita po. E encóstate a min, amor, que eu xa non posso vivir só. Non ten costes a barreira, que a barreira deita po. E encóstate a min, amor, que eu xa non posso vivir só. E agora que me maneo, que me revolo nos brazos do meu amor, ai, agora que me consolo, ai. E agora que me maneo, que me revolo nos brazos do meu amor, ai, agora que me consolo. Tes unha barreira porta, non a sabes vindimar. Tes o teu amor ao lado, non o sabes namorar. Tes unha barreira porta, non a sabes vindimar. Tes o teu amor ao lado, non o sabes namorar. Ai. E agora que me maneo, que me sacudo as pistas do meu amor, calço, bota, chapéu, é tudo. Ai. E agora que me maneo, que me sacudo e as pistas do meu amor, calço, bota, chapéu, é tudo. Cando me plantexaron o de Pes de Lam, bueno, eu me sentí moi halagada que me chamaran, xa nada, non? A verdade que o proceso foi... No, eu, por exemplo, gravei embarazada de 8 meses. Que eu decía, ai, mi madre, a ver como salimos de aquí. Pero a verdade que, bueno, dándolle moitísimas gracias ao produtor musical, bueno, a Pedro Pascual, que foi o que gravou e tal, e bueno, e a Guadi, no, que tamén nos axudou moito coas voces, e a Bea, bueno, todos os colaboradores, que a verdade que fixeron que isto fora así genial, porque eu non as tiña todas comigo, decía, mi madre, buf, aí vamos, a ver se damos grabado e tal, pero ao final foi unha experiencia chulísima. Gravar xa eso, embarazada, despois xa saleu todo. Saleu a nena e saleu o proxecto, non? Era un caramelo porque es que se necesitaba un grupo así. Eso é algo que a verdad que a xente agradece. Volve a decir, pues, porque moitas veces ven a xente bailar, eu recordo, no, de ir a algún concerto, e veías a xente bailando suelto, no? A xente que sabía por ser de agrupacións ou porque sabía porque lle enseñara a súa familia, porque sabes, no? E te quedas así con unha envidia, porque a mí me pasaba. Te quedas así con unha envidia, no? E dices, joder, que ganas teño de poñerme aí a chimpar. Pero claro, non te atreves, porque le saben, e ti no. E, pois, isto te dá oportunidade. Porque dices, veña, no, eu te enseño. Ahora facemos adiante, atrás, te colocas e despois volves ao mesmo sitio. Se o faz mellor ou peor, eso non importa. O importante é que estás participando. Bueno, bailamos así, goza, entonces. Teño que coller unha pandeireta. E voulle dar unha para min e outra para Pablo. Tocar comigo. E comigo, vale? Sí, aquí. Aquí comigo, ao meu lado. Non se suben os brazos. Non se suben os brazos hasta que empecemos a bailar, que eu empezo a cantar e vosotros a bailar, vale, de acordo? Y ay, la chirigosa, la baila bien la moza, y ay, la chirigosa, la quiero ver bailar. Y ay, la chirigosa, la baila bien la moza, y ay, la chirigosa, la quiero ver bailar. Se venir de los mozos del otro lugar, y échese la pierna y vuélvase a echar. Se venir de los mozos del otro lugar, y échese la pierna y vuélvase a echar.
Moi ben. E ora que? Moi ben, chicos, moi ben, moi ben. Claro, isto é o meu día a día como eu como profe, pero como grupo tamén lle interesa, non? Pois eso, pois ir aos colexios, dar un obradoiro para axudar aos profes a aplicar o traballo, non? Eso tamén é moi interesante e iso sí que era algo que había que facer. E isto é na aula, que además ten todas as aplicacións didácticas propiamente. Pois eso, o ritmo, a danza propia, que a forma das cancións, porque eles saben perfectamente, eu non lles teño que decir ahora dereita, ahora esquerda, ahora diante, ahora atrás, non. Eles pola música, polo fraseo e pola parte da forma musical, polas partes que van cambiando, eles saben cando teñen que cambiar. Eso é realmente todo o que se traballa cando se utiliza a danza nas aulas, non? Son buenísimos, e guapos, e guapas, e bailan genial. Iso hai que poñelo. Cantar ou bailar máis? Temos moitos músicos aquí, porque aquí están así un pouco tal, pero eles van á escola de música e temos un acordeonista e un violinista. Outro acordeonista? Aquí unha guitarrista que xa tocou acordeón antes e Paula tamén vai á clase de música, verdad? Están moi motivados, gustanlles moito. E sobre todo cando hai festa, cando lle vamos a enseñar a papá, a mamá ou o resto dos compañeiros, así, bueno, así xa genial. Pasámolo ben, sí. Sí, insuperable. Abur, abur. Un saúdo. Un saúdo así. A capacidade de bailar ou de danzar é unha capacidade innata do ser humano. O que penso é que houve un cambio moi grande de mentalidade con respecto ás formas de sociabilizarse. Entonces, cando non fai tantos anos, a música era algo absolutamente especial, non? Cando a xente quería festa, tiña que chamar ao músico, porque os músicos eran xente moi especial. Oxe, a música é moi asequible, digamos que nos inunda por todos lados. Eso fixo que deixara de ser especial, non? Nese sentido. Pero eu creo que hai unha cousa por encima de todo isto, non? Que é o contacto humano. O contacto humano non vai a ser sempre insustituible. Por moitas máquinas, por moito que nos invadan, realmente o contacto humano é insustituible. Eu creo que Pés de Lán o que incide nesto, que haxa contacto humano, que haxa, e a través, do que sempre foi e sempre será a maior ferramenta para o contacto, que é a danza, a música, neste caso. Indo eu a camiño de Viseu, indo eu a camiño de Viseu, encontrei o meu amor. Encontramos un amor, poñemos a man no corazón, no peito, así pum, pum. Ai, como hai de antes do Baión. Ai, Jesús, alabo eu. Entón, con ese amor facemos así, palmiñas, e ora 3 veces, unha, 2, 3. Pero do outro lado hai outro amor, co que tamén podemos facer as palmiñas ou outras cousas, pero agora palmiñas, 1, 2, 3. Volvemos ao noso amor e o outro que está do outro lado. Damos as mans en roda todo o mundo e vamos para o centro con 4 pasiños para atrás. E ora redala para atrás. Hai que arredarse. Jesús, alabo eu, encontrei o meu amor. Ai, Jesus, alabo eu. E ora trus, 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 e ora tas, tras, tras, e ora trus, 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 e ora tas, tras, tras, e ora chega, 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 e ora redala pa atrás, e ora chega, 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 e ora redala pa atrás. Aínda que esteamos aquí nunha terra onde sempre se bailou, onde bailar pois é unha cousa bastante común. Estamos nunha época de crisis neste aspecto de que que os xóvenes non é fácil para nós polos a bailar. En casa xa non se baila, non?
xa non é algo que saia, bueno, pois vamos para aquí, cantamos e bailamos un pouco en calquer momento, non? Supoño que co tempo saberemos se o noso proxecto pois ten un legado, no? ou realmente pasa desapercibido. Pero eu espero que sí, que se animen a bailar e que se son un referente, no? E que haxa moitos proxectos como Pesdelán que leven a danza polo mundo adiante e a danza galega tamén. Pesdelán para min é unha ilusión cumplida. É certo que, bueno, a min o mellor a xente me coñece máis por Leilía, por cantar e tal, pero a miña pasión é o baile. Y ahora tú